Sigues no bar? Buah, espectacular. Ten un pouco de sal para o meu gusto, pero está boa, Pero que estás... Eso é unha tortilla? Estás comendo tortilla? Ben. Estou tomando. Un pincho de tortilla cun chupito de whisky. Pero isto que é? Pero sin para empezar. Pero que vas ir ao mar agora ou que? En vez de vir a hacer televisión? Home, é que mira, xa o programa... Estou aquí no bar Mercado. Sí, maravilloso, bar Mercado, un abrazo para todos. É un bar que está aquí en fronte do plató mismo en orden. Estamos en riguroso directo. Faltan 12 minutos para as 5 da tarde. Claro. Hai xente aí tomando café, xente normal. Pois, oye, mira, fai favor. E como podes comprobar, está en venda gallega. Mira. Iba che dicir, pero quita eso, home, pero que quita... Non, non. Saca ese canal, eu non sei cal é ese canal. Xa vou. Quita de aí, pon na 3, teño na 3. Xa vou. E xa verás que estamos nós aí. Aí estamos. Aí estamos nós, claro, sí. Pero ti estás aí e tiñes que estar aquí, en principio. Pois aquí estou no mesmo sitio máis de 6 anos despois, comendo, non a mesma tortilla, pero unha tortilla e tendo aquí un chupito aquí á beira. Eso que acabades de ver sucedía en día de xaneiro do ano 2020, cando nunca aínda escoitárades falar, non sabíades o que era unha PCR e pensabades que Fernando Simón era un lateral do Atlético de Bilbao. Pasaron moitas cousas dende aquela, estou no mesmo sitio, no bar Mercado, aquí enfrente do plató de órdenes, emocionado por moitas cousas que contaremos despois no plató, e como ben vistes, era Rodrigo Vázquez, que aínda vive, era Rodrigo Vázquez o que arrancaba, era a primeira cara que saía no Quen Anda Aí. A partir de aí, pois Rodrigo Vázquez, que ten unha carreira moi exitosa na televisión, marchou a nosos compañeiros da televisión pública española e hoxe, evidentemente, está aquí na súa casa para saludarnos tamén. Moi boa tarde, Rodrigo. Que tal, Roberto? Que tal, familia do Quen Anda Aí? Como andades? Como iba a faltar hoxe, home, por favor? Un placer voltar aí a mirar atrás e ver todo o camiño percorrido, non só por nós, senón por moitos que logo se subiron aí a traíña a abogar. E a verdade é que é un orgullo formar parte destes 6 anos do Quen Anda Aí, unha familia moi grande que foi crecendo e medrando día a día, ano a ano, con diferentes épocas, diferentes fases, pero, é un orgullo estar hoxe aquí para tomarlle o último brindis e compartilo coa xente nas súas casas, por suposto. Como estás? Como estás tú? Que emocións tes agora mesmo neste momento tan emocionante e tan bonito ao mesmo tempo? Sí, a ver, eu cando miro para atrás en momentos como este adoito sorrir, porque é moi complicado, que ti sábelo ben, e todos os compañeros saben ben que un proxecto aguante 6 anos en pantalla, é moi complicado, tens que desear moitos factores, o público, o equipo, ten que haber moitas cousas que funcionen, e a verdade é que é un orgullo estar hoxe aquí, compartilo aí co gran Juan Fuentes, que vexo aí no medio de nós dous, con todo o equipo que está no plató, pero hoxe eu creo que é un día, os que xa levamos a igual algún aniño máis na televisión, que tal Marcos, que tal Eva, eu creo que son días especialmente fermosos, finda que, algún que cairá un abajo, especialmente así, os que estén menos afeitos a isto, pero, cando se pecha unha porta, abres unha fiestra, é o bonito de mirar o camiño que se percorreu para atrás, o traballo feito, e creo que é para sentirnos todos orgullosos e orgullosas do realizado ata o momento, así que un placer, amigos. Iso é, Rodrigo, iso é un orgullo para todos. Que bonito que moitos de nós poidamos formar parte do día de hoxe. Roy, pola vegetación en Galicia, non sei se estás ou non, si queres achégate polo plató, pero non parece... Nin polas nubes. Creo que non me dá, é que estou un pouco desorientado, pero creo que estou en Valencia, me parece. Aquí a xente non fala ben o gallego. Cuadrou, me tiñen que vir aquí aquí nos baixos que teño alquilados, pagar a contribución e tal, pero non podía estar aí. Cólleche lonxe físicamente, pero estás aquí con todos nós, neste estudo que é máxico e maravilloso. Aquí está Rodrigo Vázquez, o primeiro que lle puxo voz o Quen Anda Aí. Agradecémoste na alma que os fixeras o esforciño de estar aquí presente con nós. Pero, Roberto, ti remata a tortilla que estás aí ao lado. Terás que vir aquí. Veño para ali, pero quero aproveitar que está aí Rodrigo, porque eu cando viña agora no coche de Santiago hacia Ordes, acordeime
daquel xoves e venres santo de confinamento da pandemia, que fora terrible na Semana Santa, que houbo quen anda aí en directo, xoves e venres santo, cando estábamos todo o país completamente encerrado, e foi inevitable que non me acordara deso. Eu acordo que fixen toda a autopista eu solo de ida e toda a autopista solo de volta, e Rodrigo e eu fomos a cara visible dun equipazo brutal que fixo, pois, seguramente dos mellores programas que se fixeron en toda España para contar o coronavirus e, sobre todo, para contar o que estaba pasando a xente e o que estaba vivindo e sentindo a xente. E para min, Rodrigo Vázquez, pois, a Rodrigo teño moi amigo meu hai moitos anos, pero vai ligado a min a ese sentimiento daqueles días, non? Tan duros e tan bonitos de ter a fortuna que tuvemos Rodrigo e eu e todo o equipo, tuvemos a fortuna de sentirnos moi útiles, que no noso traballo non é sempre. E aqueles días tuvemos esa fortuna de sentirnos útiles, orgullosos de nós, do noso equipo e da Televisión de Galicia, e a verdad que iso é das cousas que máis me acordo e quero aproveitar este momento para recordalo con Rodrigo, que seguro que tamén se acorda, claro. Total, sí, esos primeiros días, agora a pandemia queda moi atrás, por longe, de agora de repente marcho que anda aí e volvemos a escoitar a falar de virus, Dios mío, toquemos madeira que non os quero ver nin diante, pero sí que foron momentos duros porque como a todos, non? Tampouco sabíamos moito por onde pisábamos, sabíamos que hai algo novo que tiñamos que contar, tampouco sabíamos moi ben o que, porque tampouco éramos expertos en virus nin en nada, como quen di. E creo que a decisión que tomamos desde a humildade foi a mellor, mira, xa que nós non sabemos, vamos chamar os que pensamos que máis saben, e rodeámonos de xente aprendo día a día, porque foi como a todos, o que contábamos o martes a veces xa non valía para o mércores que ven, o que contábamos o mércores seguinte, o xoves que ven xa non valía. E creo que foi un aprendizaxe para todos. Creo que o equipo fixo un grandísimo esforzo, porque o programa transformouse, o programa empezou sendo unha cousa e foi convertíndose noutra cousa día a día, pero creo que foi a mellor forma na que nós entendemos a forma de exercer o servizo público, e fixémolo pois coa maior humildade, coa maior ilusión, para ter a xente pois entretida e informada nos momentos que realmente pois o servicio público necesitábase con mayúsculas. Fixémolo coa maior humildade e coa maior intención. Dos persoas importantísimas propoñen aí. Rodrigo, vemos pronto, seguro. Roberto Vilar, seguro que sí. Vémoste exactamente en 4 minutos. Muy bien. Eso sí que va a vergüenza. Esto sí que va a vergüenza. Porque para ser ¿Sí o no? Esto va a vergüenza. Porque para ser maestro, o primeiro que tens que facer é aprender. E aquí aprendemos moito. Sí. Ahora te digo unha cousa. Este programa leva 6 anos e acábase, e Luar leva 35 e eso sigue. E que eu non entendo nada tampouco. Que